Ola, son Cristina de segundo de ESO e hoxe veños falar do conto titulado Tonecho de Rebordechao, de Breogán Ribeiro. Tonecho vivía na aldea de Rebordechao. Era o único rapaz en toda a aldea. Todos os demais veciños eran maiores. Ía á escola no coche do seu avó, un Santana. A profesora do colexio chamábase Isabela e o seu amigo chamábase Kevin. Kevin estaba namorado da mestra, e isto a Tonecho molestáballe moito, xa que el tamén estaba namorado. Tanto lle molestaba que ata se pelexaron, e ela tivo que poñer paz. Un día, pola tarde, Tonecho aburríase, así que foi investigar as casas abandonadas. Foi a unha casa chamada a Casa dos Carros. Agochouse para mirar debaixo dun carro, e saltoulle unha gata. Isto asustouno un pouco. Cando chegou á casa contoulle a súa avoa, e ela fíxolle xurar por seus pais que non volvería a visitar as casas abandonadas. Pero a cambio Tonecho conseguiu a videoconsola que tanto tempo lle levaba pedindo aos seus avós. Malia que o seu avó non estaba de acordo, xa que el quería que lese libros. Seus avós rifaron un pouco entre eles, xa que non se poñían de acordo. Ao final, como a case sempre, saliu gañando a súa avoa. O meu personaxe preferido é Tonecho, xa que me parece un rapaz moi bo e que lle quere moito a súa familia e amigos. A min este libro gustoume moito, xa que trata un tema moi interesante, o despoboamento das aldeas rurais. A lingua e o vocabulario pareceronme moi fáciles de comprender. Breogán Ribeiro Vázquez é un escritor galego. Escribiu uns cantos contos, como eles O vendedor de mazás, no ano 1998, O asasino pífido, no ano 2001, A historia máis increíble que nunca liches, no ano 2007, Olga e o dinosaurio, no ano 2009. Adeus.